ogallá foramos un país normal, pois, que disfrutara da calidade que ten calquer outro tipo de idioma no mundo. A calidade de respeto e de consideración que ten que ter, porque decía Castelao que se ainda somos galegos é por obra e gracia do idioma, e o mellor disso non fai casi 100 anos, pero sigue estando tan vixente iso como a día de hoxe como no momento no que o escribiu. Mentras non teñamos un idioma recoñecido, un idioma libre de ataques, un idioma que se use, como decía antes, para todo, pois non poderemos darlle unha boa vida a nosa xente no noso país. Terá que seguir emigrando e terá que seguir aguantando condicións miserentas de traballo, pensións máis baixas, salarios máis baixos e demais. Así que lle dices o idioma, pois que sexa o día a día da nosa vida, que sexa o galego. O futuro do galego, eu non lle podo desexar máis a unha lingua que a súa xente a fale, que a fale desde a normalidade, pero a normalidade implica conciencia, implica cariño, implica saber que o teu idioma é algo importante, algo que te acompaña para calquer cousa, nos bons momentos, nos malos momentos, nos momentos de felicidade, nos momentos de tristeza, e que vale para todo, tanto vale para tomar unhas cañas, como vale para presentar unha tese doutoral, como vale para, non sei, para cantar, como vale para despedirte dun amigo, dunha parella, ou para morrer mesmo, non? Entón, que sería o galego? Pois que se falara, que se deixaran, o sea, que cesaran os ataques contra a nosa lingua, iso para empezar, e que despois que se falara. En forma de desexo que fora o máis natural que falásemos galego, que falásemos tamén castelán quen queira, pero que teñas o referente de que poidas sair e que os teus fillos teñan con quen falar galego, non sentirse uns bichos raros, e que se vas a un sitio fino non teñas que falar castelán porque estás nun sitio fino, e se vas a un centro de traballo non pasen estas cousas, que sexa unha cousa normal. Estamos en España, sí, pero dentro de España estamos en Galicia. Tamén en Andalucía, en que falen español, falan co seu acento, é esa a súa forma de falar. Non temos que falar todos como en Madrid, nin como na televisión de Galicia. Me gustaría que a xente se sentira orgullosa do galego, e que tuéramos un coñecemento do galego a par co castelán, sabes? Polo menos, xa non pido máis, non? Que, sabes, e que se falara dende pequeniños, non? E que, eu que sei, desexaría eso, porque, por exemplo, a miña nai non fai moito lle pasa, non? As abuelas cos netos, non? Que non lle falan en castelán, e a mellor moitas abuelas non saben nin falar en castelán, e están falando un castelán horroroso, crío, pero hai que falar o castelán, teñen esa cousa aínda, non? Entón, miña nai se acercou un bebé dunha abuela e, ai, que riquillo, que bonitiño, non sei que, e dice, non lle fales galego, meu neto. E dicía a señora, non? Non lle fales gallego? E por que non lle vou a falar galego se son unha galega e estamos en Galicia? Non, porque non, para que queres falar gallego? O gallego non vale para nada. Así, esas cousas, sabes, tolas. Entón, gustaríame que eso, que deixaran de existir esas cousas, non? Que nos sentiramos orgullosos do noso e normalizar, non? A lingua.